A Casa de Cultura Raquel Soler da Pobra do Caramiñal acolle dende hoxe a exposición Conceito Diversidade na Arte, unha mostra colectiva das obras de 4 dos artistas da Asociación Ámbar de Persoas con Diversidade Funcional. Montse Queiruga, Yolanda Zurdo, Vanessa Rial e Manuel Piñeiro son os creadores de estas obras de pintura e escultura que dende hoxe se amosan na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler da Pobra do Caramiñal. Baixo as ensinanzas de Manu Minés, estes 4 artistas realizaron un magnífico traballo de varios lenzos e esculturas a través do que recrean a súa visión particular do mundo e do día a día. Podémonos encontrar con esculturas como as de Montse Queiruga, donde a figura da muller é predominante e é como varios autorretratos dela mesma ou das mulleres que a rodean, e son mulleres con forza, danzando, cheas de cores e motivación, que é o que quere expresar, porque a parte de artista é deportista, é cesteira, é boxeadora, e ela con todo eso quere expresar toda a forza e as ganas que lle pon o día a día. Ou a obra de Vanessa Rial, que trata sobre os seus estados de ánimo, ¿no? Porque para todos nós un día non é igual co outro, e para eles igual. Un día pois están contentos, outros están tristes, outros enfadados, e ela, coas súas pezas, quere transmitir eso, o seu día a día, a súa rutina, como vai cambiando o paso do tempo. E eso podémolo encontrar e de maneira moi expresiva dentro da súa obra. Ou as pezas coloristas e de gran formato de Daniel Piñeiro, que nos mostra a súa vida cotidiana, os seus paisaxes, por onde camiña, a cidade que o rodea, que el, contrapoñendo planos e perspectiva, lle dá outro sentido e outra mirada ao noso día a día. E por último, a obra de Yolanda Zurdo, que ela mostra un mundo colorista dos animais, co cal nos quere transmitir sentimentos como a felicidade, a amizade, o encantamento, todo elo. Polo tanto, esta exposición, a exposición de 4 artistas, 4 pedazos de artistas, que eu espero que lles guste a todo o mundo e que o vexan a través da mirada deles, porque en serio é moi interesante. A presidenta de Ámbar, Milagro Rei, agradeceu ao Concello da Pobra do Caramiñal a súa disposición para acoller esta mostra de carácter itinerante e animou aos artistas a continuar traballando para amosar as capacidades das persoas con diversidade. Gracias ao seu alcalde, a Xosé Lois, por facilitarnos o poder estar aquí hoxe. O que pretendemos con esta exposición é demostrar que a sociedade en xeral vexa as capacidades das persoas con diversidade, que na arte teñen moito que facer e moito que dicir. Pois como muestra xa podedes ver que temos aquí, e o que pretendemos con isto é facer unha posta en valor das persoas con diversidade que teñen moito que aportar á sociedade, e en este caso en isto, no campo do arte. O alcalde da Pobra, un concello co que Ámbar colabora en distintas facetas, puso a Asociación Ámbar como exemplo do bo facer. Pois Ámbar é un exemplo de asociación como funciona no concello, como se preocupa a todos os niveis pola xente con diversidade funcional. Asistimos foi pouco a unha reunión sobre posibilidades de traballo para as persoas con diversidade funcional e colabora con nós sempre cos temas de accesibilidade, que hacemos moitísimo, e tamén importante, por suposto, pois a expresión artística, o ocio das persoas con diversidade funcional, e que nos traigan aquí esta exposición que xa por pouco que vin desde que estou xa me interesa, rica en colorido, moi interesante, e a explicación de Manuel nos fixo pensar e reflexionar sobre o que son capaces de ofrecernos como calquera outra persoa, en realidade, expresar os seus sentimentos a través da arte, que é precisamente en que consiste esa disciplina. A mostra pode visitarse neste espazo ata o 29 de marzo.